mal, que mal, que mal. Ai, señoras, señores. Hoxe hai 215 anos que eu, Napoleón Cañotas, perdín a batalla de Waterloo. Todo perdido. Só me queda o meu cabalo. Pero, por sorte, ainda teño 2 cociñeiros do meu exército. Así que imos chamalos a ver se me axudan nesta última batalla da miña vida. Que pasen os cociñeiros. ¿Qué fue? Tiene que haber disfrazado. ¿Qué te pasa, Esto Cañón? no era Waterloo. Era Waterloo. Pues Waterloo. Era Waterloo. Waterloo. Pero a ver, vamos a ver, vos viste su guión. Waterloo. ¿Cómo Waterloo? ¿Qué guión, Cañotas? ¿Qué Vamos a guión? ver. ¿Qué guión? ¿Qué Oxe, mareo? ¿Qué a ver. mareo con este lucerio? Hoxe fanse 215 anos que os franceses, perdón, 210 anos que os franceses perderon a batalla de Waterloo. Claro, claro, claro. Contra os ingleses, holandeses e demais. Nos pensamos que era un homenaxe a canción homenaxe. Claro. Claro. De Isto é Waterloo. increíble. Hasta trouxeches o burrito. Podíache poñer Está un el pouco burrito alterado. sabanero. Está un pouco alterado, Pablo. Bueno. Está un pouco alterado. Bueno, Entón, que por que estás así? Por Waterloo. Por Ava. Claro. Vale, sois Agneta e Borg, non? Agneta e Borg. Eso que son Os de Ava. mesas. Bueno, pues sí, No. somos. Esto é o noso Waterloo. Bueno, pois, ainda que eu son Napoleón Cañotas co meu cabalo marengo, nós aquí temos que cociñar a ver que trae. E a ver que nos trae Que calor. Celia de Negreira. Son Celia, veño de Negreira. A mí me encantan moito os postos todos. Tarta de fresa, tarta helada, tarta de limón, tarta de queixo, forno, fría, son moi lambona. Quero pedirlle aos cociñeiros que me den unhas ideas boas, bonitas, para facer postres na casa, que me encanta me facelos. Saludo a toda a xente do programa e aos da casa e todo. Aplaudidelle, por favor, a Celia de Negreira. Bueno, Begoña, espero que me animes a tarde de hoxe. Sempre Porque te animo. estou un pouco morto. Entón, espero que me animes un pouco con algo rico. Pois claro que sí, sempre traemos. Vamos facer algo na túa honra. Oh, que me dice? Vou facerche a túa tarta. Que tarta? A tarta Napoleón. Oh, oh, tss. La patria. La France volverá. Non os preocupedes. Estarei eu aí. Ai. Vas facer torta Napoleón. Sí, Sí, torta Napoleón. sí, emperador. Sí, emperador. Aí está. Sí, emperador. Emperador morto. Vale. E como vai ser? Unha tarta desta sempre triunfa, como a ti. Menos en Waterloo. Cremosa, porque leva unha crema pastelera. Vale. É un bizcoito. E por vamos a terminar con unhas pouquiñas amendoas. Ajá. Xa está. E xa está. E azúcar glas. Bueno, pois, polo menos antes de que me leven a Santa Elena a pasar o resto da miña vida aí na Illa Perdida, vou desfrutar a miña torta por última vez. E agora necesito saber que vai facer Borg de mi vida. Pois eu vou no equipo do Duque de Wellington. No! Sí, o que che fixo morder o polvo. Atentos todos. Que? Dá miedito, eh? Que vas facer, Bueno, Xulio? o tema. Eu vou facer un jam roly-poly. Welcome to England, cañotas. Mira, vou facer... conto cho que é? Sí, Mira, contame. venga, arrímate aquí. Mira, teño estes ingredientes. Vou facer unha mermelada de mazá super rica e despois vamos facer unha pasta, unha masa parecida á masa cremada. Vamos a enrolalo todo, vamos a meter no forno. Este jam roly-poly tamén se chama, sabes como? Como te lo brazo ti?
brazo do home morto. Neste caso, francés. Vale, entón temos... Pois como un biscoito enrolado. Claro, é interesante, non? Porque é como un postre francés contra un postre inglés no 210 aniversario da batalla de Waterloo. Tan interesante como saber o material desta camisa porque non transpira. Non transpira, No, verdad? non fai Bueno, nada. pois, señoras, señores, Foi efecto cociñamos invernadeiro. sobremesas espectaculares nestes 210 anos de Waterloo, marchamos co traidor, Xulio Mato. Ah, ves comigo? Sí. Bueno, Oh! pues veña. Que ben che quedou o cabalo. Al Bueno, estamos caballo. super a tope, Vale. Dale, dale. Eu salín pensando que viña a unha discoteca. Fáltame un cazo. Necesito Teño un un cazo. pau de golf e un swing. Necesito un cazo. Vale, Pídeme un cazo, por vale. favor. Necesitamos un cazo para Xulio Mato, vale, ainda que sexa un traidor Un cazo, aos mira. intereses de Francia. Teño Vamos a pedir o o cazo. tempo xusto. Por favor, un cazo. Por favor. Bueno, mira, picamos a mazá, vámola a picar en trozos pequeninos porque vou facer a mermelada en tempo real, vale? Vale. Entón, canto máis a piquemos, máis rápido se nos vai facer. Mira, cantidades. Hoxe está ben porque hoxe vai ir todo mallao, eh? Mallao. Ten que ir todo mellor que na batalla. Ora, vai. claro, esperemos. Ahora, tía, solo poder mellorar. Sí, non pode empeorar. Mira, cantidades pa esta mermelada. Sí. O peso da mazá, neste caso son 3 mazás, vale? Temos que pelalas e quitarlle o corazón, pesalas, entón, o peso que nos dé, a mitad en azúcar. Vale. Vale? E vamos a botar, eu teño tamén aquí o zume dun limón, que xa o exprimín aquí para que non se nos Para que non se oxide a cho mazá, así. vale? Aí control. Bueno, Eso é. gracias, Se Begoña. controla. Ti sí que sabes, ti sí que Gracias, tes corazón Bego. francés, como a mí me gusta. Sí, se controlabas así o a xente da exército. casa, exactamente. A xente da casa que nos chame, porque aquí só me quedan soldados cociñeiros, non había nada máis. Así que se queredes vir aquí a listarvos nas cociñas da Voltas co Prato 664 48 34 19. Chamádenos ou a Voltas co Prato e podedes descubrir que aquí, ademais de receitas, disfrazámonos, pasámoslo ben e repartimos cartiños, E Xulio. pintámonos bigotes. Aí está, repartimos cartiños. 50 euros de unha vez? E 50 doutra. No programa... No programa, mira, moi francés. El programa. No programa das derrotas napoleónicas. Xa. Bueno, mira, Vale. mazá picadiña, botámoslle o azúcar Que guai, que rico vai estar e eso. o lume. Empezamos co lume fuerte, vale? Para que se vaya derretindo o azúcar e despois xa o movemos, E vale? se me gusta a túa sobremesa, Se che busca, pois xa mandarei a Santa Elena. Ou a isla de... Como é? Santa Elena, ali non creo que chegue moitas Ali cousas, vas ter un ambientazo. Vai ser ese un festival. Veña, deixamos o traidor de Xulio Mato e imos coa miña damisela, con Begoña. me partan la torta, que me partan la torta. Mira, nunca viche a Napoleón así. No, Aí vai, eso casi é leite fervendo, eh, Begoña? no, é auga, hoxe é auga. Ten cuidado, aquí poden pasar cousas, non Voltas co Prato, cuidado. Que estás facendo, veña, contame, como é a tua torta Napoleón? Estou facendo simplemente unha infusión de auga, un pouquiño de vainilla e un pouquiño de azúcar. Vale. Vámonos xa a retirar, porque simplemente fervela un pouquiño para mollar o bizcoito. Vale, Teño para unha que non nos quede pregunta, seco. é torta Napoleón ou torta napoleónica? Pois eu penso que é Napoleón. Ah, moi ben, non sabes. É Napoleón, é Napoleón. Torta Napoleón, torta están dicindo. Napoleón. Torta Diu Espera, que segura. xa me está... Diu É segura. torta Napoleón. Torta Napoleón. Ningún hai a miña segunda de bordo, vale? Ningún vai, hai. aí vai. Torta Napoleón. Que se mova a cociña. Moi ben. Entón, isto é para mollar o Para biscoito. mollar o bizcoito, sí. Guai. O bizcoito xa ves que xa o teño feito. Sí, e telo en rodelas, Laminado. non telo así todo cortado. Exacto. E entón vamos facer unha crema. Neste caso, esta crema, vale, vai feita con fariña de trigo. En vez de ser con unha fariña como a maicena, que é unha fariña refinada de millo, Pero por que é vai así? feita, é así, sí. Ah, Eles chaman natillas, pero realmente, fillos. eu pa min, estaba fervendo a pota, Sabes por que puxen a pota a ferver para que me fervera pronto o leite? Xa. Viches? Casi se bota por fora antes de Isto parece o caer. campo de batalla. Tanto Xa perigo. está aí. É que xa sabedes que a cociña de Begoña é perigosa, sempre. Entón, tanto perigo, tanto fume. Aí vai. Estamos preto de Bélxica, onde eu perdín aí. Que mal, Mira, 3 ovos, vale? A ver se eres capaz de ler os ingredientes. Vale, sí, 3 colleres de fariña, 100 gramos de manteiga e ademais pon tomade nota na casa. Sí. Moi ben, Aí vai, non? 3 colleres, vamos a botar 3 colleres de fariña. Ajá. Vamos a botar un poquinho máis. Mira, aí está. Para a azúcar. crema.
700 mililitros de leite, 2 ovos. Vai, que se botou outra vez. Pero tú, ai, Dios mío. Pero que ¿Cómo dísme, va a a ganar la ver, guerra, tío? no me puedes decir que estoy leyendo eso. É imposible que gane la guerra. Vale. Sí. Vamos. Si non é Vale, capaz leite de- entrevista. A ver, Ainda chegou longe de carai. eu estou detrás, entendes? Eu estou detrás, lendo ya a xente todo o que ten interesante. A ver se podemos darlle para atrás outra vez ao print. Para poder contarlle outra vez a xente da casa, que é o que lle interesa. O paso a paso da crema de Begoña. Aí está. Canto era? 700 de leite, non? 700 de leite, 3 ovos, Ajá. 3 colleres de fariña. 100 gramos de manteiga. E 100 gramos, así. Un pouco de vainilla, non? Un Vexo aí. pouco de vainilla, Ajá. así. E agora o que vamos facer aquí, estas varillas non son moi adecuadas. Son varillas inglesas. Son malas. Son varillas Mira, inglesas. vamos a facer unha cousa, vamos a engadir. Biches que puxen os ovos e Ajá. todo o que son os secos, xa o puxen aquí. Vale? É o color da pota, cañotas. Sí, a pot. E entonces, A pota. ves, como que queda unha crema un poquinho máis clariña. Mira, mira, mira o que pon aí. Non leva Esta xemas. torta, bueno, non sabe nin o que me faz. Mira o que pon aí debaixo. Que pon? Esta torta creouse en Rusia para festexar a liberación de Moscova das tropas napoleónicas. Pois ten toda a razón ese printer. Chea, dis que faz unha torta na miña honra, É unha torta na tua honra, eh? na miña derrota, outra máis. Bueno, era para venderse ben, home. Nunca era pa tanto venderse leo ben. cañotas como hoxe no programa, eh? É que mi má, Mira, Tame costando xuntar as letras. Viches mal o que- estou viches o que pasando. fixen? Si, basculaches todo o que mesturaches aí. cantei o leite, boteino aquí onde estaban os secos, vale, cos Correcto. ovos. E despois o que facemos é volver a poñer a ferver, Vale. vale? E aquí, cando empece a facer burbulla, vámoslo retirar. Se queremos cunha crema, neste caso, ao ser de fariña, ten que ferver un pouquiño máis. Ah. Vale, porque ten que cocer a Eso é fariña. un super consello. Bueno, Espera. Señoras, señores. que non se me dá ben o dos super consellos. Hoxe queremos un super consello. Espera. Ahora. Estas cremas que son feitas con fariña de trigo, pois é vos sempre cociñalas entre uns 7 e 8 minutiños, vale? Para que non sepan tanto a fariña. Nada máis. É un bo É consello. un bo consello, claro. Hai que O sea, cociñalas. nada máis. O mínimo que as croquetas, hai que cociñalas un pouco, se non echa fariña. Eu a millor... Mira, Claro, xa temos, biches que rápido, feita en directo. Mira, aí vai. Ahora, vertémola. Vale. Aí vai, todo aí para dentro, vai. aí vai. Bueno, acabou o programa xa. Xa acabache o Sí, programa, home, non? sí, hombre, claro, está feito, claro. ¿no? E a tarta vadela montar vos. Vos pensades que eu son como a vos. Bueno, pues señores, señores, imos pasar a unha das convidadas máis importantes porque ven un día moi sinalado do Voltas co Prato. Chamamos e recibimos cun fortísimo aplauso a Celia de Negreira. Un aplauso para ela. Hola, Celia, Hola, ¿cómo buenas. estás? Arrímate aquí a min. Muy bien. ¿Cómo estás? Muy bien. Queres saudar o cabalo? Sí, hola, ¿qué tal? Aí está, aí está. Bueno, que che parece o que pasou aquí? Porque creo que non nos entendimos ben a hora de prepararnos para o programa. Eu viñen dunha cousa e ler doutra. Ay, bueno. Está bien. Xa estamos ben. Vale, pois veña. Arrímate a veo que che vai contar. Mira, eu Moi vou ben. facer unha torta. Unha torta traidora tamén. Unha torta de Napoleón. Vale? Ajá. En homenaxe a Cañotas. Ah, muy bien. Cañotas Napoleón. Napoleón Cañotas, por favor. Eso, ao revés. É unha tarta triunfadora porque leva améndoa, leva azúcar e leva esta crema super rica. É unha crema feita con fariña en vez de con maicena, vale? Ovos, leite e azúcar, non leva máis nada. E un poquinho de vainilla. Gustache vainilla? Sí, sí, me gusta mucho. A que non lle gusta a Está vainilla? rica. Que está moi rica. Sí. E por nada, fixen aquí tamén unha infusión dun poquinho de auga con vainilla e un poquinho de azúcar e posteño aí cos biscoitos para montar a tarta. Vale? Muy bien. Vai a Begoña. Así que este é o meu... Está a miña bastante proposta. ben. Sí, Era está bonita hasta que sei que a fan en Rusia para festexar que perdeu Napoleón. Estaba bonita. Hasta ese momento estuvo bastante bonito. Vale, vale. Vamos ver a de Xulio Mato, que Xulio Mato é Muy o bien. lado traidor, porque este fai unha... Ponte aí, ponte aí. Eu fun de cara. Hola, Celia, benvida. Hola, ¿qué tal? Mira, a miña sobremesa ten un nome tan chulo que se llama Cham Rolly Polly. Non sei que se cham. Jam Rolly Polly. Ti non eres inglés, vamos. Jam Rolly Polly. Non soy inglés, pero estou facendo un... No. Estou echando bebida ao Reino Unido. Welcome. Son sueco, perdona. Ah, sí. ¿Eh? Sabes falar sueco? Sí. Que sabes? Se dice un montón de cousas. Por exemplo? Ikea. Vale. Vale, moi ben, moi ben. Vale, ti sabes que todos os nombres, se os pronuncias ao revés, son muebles de Ikea. Por exemplo, Julio... O Ilug. É unha mesita de noite. É unha visita de noite, sí. Claro. Fran... Bueno, o tema. Fran Narf. tamén é bastante... Eso é unha lámpara, unha Eso é unha lámpara de lámpara. sobremesa, cierto. Sí. Bueno, o tema. Mira, temos...
Celia está dicindo, pero que cociño Teño aquí fan? unha mermelada de mazá, vale? Mira, mazá, azúcar e botei un pelín de auga porque esta mazá non tiña moito líquido, vale? Para que se nos vaya facendo, mira, vai de maravilla. E aquí teño fariña, 400 gramos de fariña, un chisquiño de sal, unha culler de azúcar e 15 gramos de polvo de fornear, vale? Mira, vamos a facer unha masa moi rica que isto leva, son 115 gramos de manteca de porco cocida. Sabes que lle pasou antes? Sí, algo. Cando volcou aí a manteca de porco, pensou que era mantequilla, meteu-na na boca. Aquí non hai entresijos, non, cañotas? No. Cañotas para vir co chándal que usaba Napoleón para ir facer deporte. Ten moito que decir. Iba polos campos elíseos. Sí. Bueno, pues mira, vamos a humedecer toda a fariña con esta manteca. Ole. Vale, despois vamos a botar un pouquiño de auga, 65 mililitros de auga e 65 de leite. E con eso temos unha masa super fácil de traballar. Mira, xa está casi toda humedecida. Mira, ves, é unha especie de masa cremada, pero en este caso leva leite e auga. Moi ben. Bueno, Celia, tenche que preguntar se hai algunha das tortas que ti levarías pa Negreira que ainda non foi conquistada nin por francés, nin por inglés, nin por ninguén, que nós saibamos. Levarías algunha ou...? Levaría as dúas, eh? Ah, xa, Oller, pero ao final tens que escoller unha. Ao final, É como sí, nas pero guerras, hai un ganador sempre. hasta probala non podo decir nada. Vale. Falaches ben. Exactamente. Vou te mandar á zona de sufridores. Vale, despois Muy chamamos. bien, vale. Veña, un aplauso para Celia que está connosco na Volta ao Campeonato de Televisión de Galicia. Vamos, cabalo! Vamos, cabalo! Non sona. Ostras. É que cando soa isto, Bego... Coa mau é. Que a dereita ou a izquierda? A que ti queiras. Sigue soando o meu cabalo, non cara, Bueno, veña. Contame, como vas? Que si... Por mira, Veña, xa está. teño aquí unha amêndoa tostada, vale? Entón, que estou facendo a picala, e cunha parte do bizcoito, vale, fixen así faragullas. Ah, pensei que eran faragullas que xe tiñes. No, fixen cunha parte do bizcoito, cunha das bases, fixen así as faragullas, vale? Entón, o que vamos a fazer é, para adornar esa tarta, o que facían era que a faragulla do bizcoito, a parte que lle sobraba. Vale, entón, eu que lle fixen unha versión para min. Así, Así. unha versión de riol dunha tarta rusa. E dixen eu, por seguramente que a amêndoa vai quedar, vamos, de maravilla. E metinlle aquí. Entón, vámola picando, e vámola botar, espera, que lle falta un pouco de picada. Mentras tanto, imos ir coa pregunta de concurso porque Begoña está o que está, así que, señoras, señores, xente que está na casa, que torta fai hoxe Begoña Vázquez? Dame tarta Napoleón. Que torta fai hoxe Torta Begoña Vázquez? Napoleón. Que torta, Napoleón. 664 4834 19. Chamade ao Voltas co Prato. Podes levar 50 euros. Non vos podo dar a victoria no campo de batalla, pero 50 euros sí, así que, por favor, chamade ao Voltas co Prato. Picaches? Estou, veña, vámola mezclar aquí. Moi ben. E agora, veches, mira, vouche enseñar un pouquiño a crema como queda, vale? Mira, Vale. Pon aquí a crema. oído. Aí ves, aí está, moi ben. Que manda, emperador. Aí está. Moi ben. Bueno, E o resto anda. mira, ves? Oh! Que suaviña queda. Vale, esta xa está fría, vale? É que eu creo que perdín porque non lles din esta torta. Home, claro. Casi seguro, casi seguro. Si comeran esa torta... Aí vai. A ver, Mira, tendo en conta que vamos a vos... empezar a montar. Tendo en conta que vos sodes os cociñeros do meu exército, a culpa é vosa. Sempre ten que ser a nosa culpa. Correcto. Tú libraste ben, eh? Sí. Veña, A culpa entón. naide a quere. Primeiro, Mira, mollas. vámola a mollar. Vamos recordar como fixaches eso antes, porque puxaches a ferver no cazo, botaches un pouco de vainilla, era? Exacto, un pouquiño de vainilla, un Ajá. pouquiño de auga. E auga, na máis, o sea, Sí, non leva este ningún... biscoito é comprado, vale? Vale. Non o fixen eu. Notase, tamén cho digo, Sí, claro que se nota, pero bueno, hai veces que non tes tanto tempo, e Como hoxe. bueno, hai que usar recursos. Digo, por exemplo, quero dicir, simplemente auga e a vainilla porque poderías botar licor ou calquera Licor, cousa, o que non? queiras, o que queiras. Vale. Sin problema ningún. Vale. E agora Entonces, crema, ahora vamos ca crema. Aí, vai. Aí vai. Entón, agora vamos facer Ui, a que se base. levanta. Levántase, levanta. Non lle pasa nada. Non lle pasa nada, que poucas tartas montaches. Sabes que che pasa? Eso pásache por comprar. Si fose teu... Sí, se fose meu, a mellor levantaba tamén. Que animalá. Mira, agora che facer varias capiñas. Entón, claro, tú non tes, tú fas o biscoito.
Escolla. Pero seguramente que o podes comprar, Pero, Bueno, tú non faz nada, que caralho. Escoita unha cousa. Va a pregunta. O que non podes é estar contestando a persoa que te está falando pola orella. Non, o sea, dime as cousas a min. Pero eu son... Estánche falando pola orella e tú, sí, claro, tú, sí, tú, ti, tú faz biscoito. Eu son esa persona, cañón. Sí. Exactamente. Exactamente. Eu non é. Aí vai. Ole, que Aí bonita. vai. Vámonos a mollar outra vez. Que bonita, Begoña. Para ser comprada, moi bonita. Pero que malo eres, Oh. Eu, cando vaya a tua casa, quero que me fagas unha torta de verdade, das túas, Xa, non te acordas cando viña biche la tabla de picar? Ai, mamá, sí. Ai, mamá, aí queda. Vamos con Xulio Mato, venga. O meu Vente pa aquí. amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é Hoxe pasteleiro. estou bailarín hasta eu, fíjate. Oh, Xulio Mato trae unha torta inglesa. Unha torta en honor na honra do Duque de Wellington. Ah, moi ben. Que che fixo morder Do Solombo, Bueno, Wellington. o tema, sí, mira, Home. mira que de cousas boas fixo. Home. O Solombo, me supoño, non sei. Tío, increíble. Bueno, mira, a masa estirada, Vale. teño aquí os retales, vale, recorteina para que nos quede así. Esa toda a Esto masa que estás podemos facendo utilizar. con manteca de porco. Eso é, con non? manteca de porco, con fariña, con azúcar. Mira, ahora o que Ole. facemos é, vamos a estender sobre ela A mazá. a mermelada de mazá que fixemos. Parece Podémosla compota. triturar, pero queda máis rica, sí. Pero a compota suele levar menos azúcar, vale? É un poquinho É que máis de auga. está como máis brillante, non é polo Claro, azúcar. é polo azúcar, claro. É que a compota normalmente é como máis escura, Claro, así. tamén é máis saludable, porque leva menos No, azúcar. xa. Vale? Sí, sí. Pero bueno, isto é un capricho. Sí, por eso O miña avoa- o día- por eso miña avoa O facía día que compota. perde Napoleón hai que celebrarlo. Claro, sí. Por eso miña avó facía compota e non facía Claro. marmelada, Porque eh? ten sentido. A ver, Sí. lástima non heredar nada dela. Xa. Ten sentido. É verdad. Bueno, entón agora mira, con O sentido do humor. caxuda, o sentido do humor, sí. Mira, Sí. caxuda do papel de forno, vamos a ir Ah, dame cerrando, igual. vale? Entón, cerramos así un pouquiño. Dámosle outra volta. Xa cho arrastra un pouco, non? Claro, Porque, xa- claro. E agora acabamos aí. E agora traémolo todo pam, pam, ao centro. Ole. Vale? Entón agora isto temos que pasalo a unha bandexa de forno E o forno. e ao forno. Pero dixenche que era algo diferente, vale? Veremos por qué. Por qué? Porque este biscoito originalmente facíase envolto neste papel, despois envolto en papel de aluminio e con moita auga no forno para simular unha cocción ao vapor. Non lo vamos facer así porque queremos que nos quede unha codeliña crocante, pero sí que llevamos a dar un poquinho de vapor, un poquinho de humedade. Por que pos a cara? Porque non estaba entendendo moi ben. Vaste faltar de ver auga, Aí Santa está. Elena. Xa, ao redor moitísimo. Entón, pos mira, no baixo do poñemos forno. debaixo do forno. O forno está a 200 grados, vale? Témolo precalentado a 200 grados. Nótase. Nótase, verdad? Está así. É que eu Como? estou morto. Que non- resistencia? Non sinto, estou morto, Mira, non sinto. e agora baixámolo a 180, que sería subir neste caso, porque estaba apagado, Sí, correcto. pero a 180, e témolo 45 minutos. Vale. E vai nos quedar crocantiño, non vai levedar demasiado, porque a manteca non lle deixa levedar demasiado, manteca pero vai é nos quedar super ben. Pode estar e ben, mentras eh? todo eso se fai, para darche a benvida a esta nova illa, pois vouche preparar un té, porque vai sendo moito horas. Un té inglés, Un té inglés. Un té Que xa o inglés. pon aquí. English té. Vai dar un aplauso a Xuli, veña, un aplauso para Xuli Mato. Vamos a preparar. Un té inglés, Cunha chirma da India, que é outra das nosas colonias. Vale. Marcho con Begoña Vázquez, que falta de respeto cara a unha institución francesa como Ex institución. Ex institución. Oh! Vamos, Begoña! Como é? Veña, Bego, vamos recibir chamada porque hai xente que quere falar con nós e gañar 50 euros. E ainda hai xente que quere falar Hai con xente nós. que quere falar con nós, madre mía. Ainda hai xente que quere falar con Que suerte nós. temos. E sabes onde é? De onde? De Berín! Sí, home. Sí, Pilar, que tal? Boa tarde. Ostras. Boa tarde. Como Hola, Pilar. estás? Ben, ben. A ver, pregúntelle quen é porque igual a conoces. Hola, Pilar, quen eres? Pois sí que nos conocemos, Ui. sí. Sí. Pregúntelle. Eu traballei nunha adega. Traballaste nunha adega? Sí, e tú viñeches varias veces á adega. Ui, Begoña Subindo nunha polo adega. parador. Como? Subindo polo parador. Ah, xa sei o que é a Ah, vega. xa sei, claro que sí, que conozco. Sí, señora, é Sí. verdad. Sí. Conocémonos. Sí, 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 sí. Bueno, Pilar, pois non sei que che parecen as tortas. Encantada de falar contigo. O mismo. Moi ben, moi Vale. ben.
digo que non sei que che parecen as tortas que están facendo aquí Xulio máis... Bueno, o de Xulio non é unha torta, pero o que están facendo Xulio e Begoña. Moi ben, sí. Eu collo moitas recedas. Ole, que guai, que ben. Se tens que escoller unha, con cal quedes? Home, a de Begoña, que me gusta a de Begoña. A Begoña, que é o meu... Iba a dicir a miña favorita, pero non dixo. É a miña veciña, Iba a dicir a normal. miña favorita, pero non dixo. Eu vou che dar a oportunidade, ainda así, de levar os 50 euros. Veña, como se chama a torta que está facendo hoxe Begoña Vázquez? Torta Napoleón. Moi ben, un aplauso que leva os 50... Outra vez está sonando, no. Un aplauso. Graciña. Os 50 eurinhos que van para Pilar, para Berín. Ahora tens que dicir, a ver se invitas a algo. Bueno, pues habrá que subir. Habrá que subir. Habrá que subir. Habrá que subir a bodega, a bodega, claro. exactamente. A tomarlle algo. Bueno, Pilar, A tomar algo, un viño. Un bico moi grande, Pilar, gracias por chamar. Igualmente. Un bico. Que che paje algo, Begoño, que che Sí, paje algo, hombre, sin Begoño. problema, bueno. Eso está Veña, feito. Begoño. hasta luego, Chao. chao, gracias por chamar. Mira, Begoña. ves o que estou facendo? Sí. Estou na recubrindo de crema toda. Tamén por fora, claro, xa colocaste Por todas as capas. fora, claro. Ah, A ver. Aí vai. Por fora tamén. Por fora tamén. non lle vai chegar, Ou Que sí? lle quede por fora. Xa. Sí, que lle chega. Ti crees Sí, que me chega, Sí, bueno, mi. Guau, Toma, aguántame un cabalo. gracias. Mira, así parece que... Parece como vender. Mira, o bo que ten isto, vou te dicir o que é. O de facer a almendra picada e o biscoito, é que Non arreglas lle unha des tarta. Non lle des que é insoportable o sonido. Xulio, é verdade, o cabalo suba moitísimo. Vos sí que sodes insoportables. Madre mía. E non o cabalo. É non o cabalo. Ule super ben esta crema, Sí, eh? huele Pobre moi cabalo. ben, Sí. Vai ter razón Pilar de Berín. Sí. De que vas palmar, di? Sí. Bueno, xa veremos. Xa veremos, xa veremos. Eu teño un té. Benvido ao grupo. Eu teño un té. Bueno, pero te podelo compartir, que pode tomar o té, pode tomar as dúas tortas. Exactamente. Sí. Bueno, veña, Bueno. vamos deixar, vou marchar con Espera, Celia, vale? un minuto solo. Que queres? Mira, só che quero enseñar unha cousa. Vas botar eso por riba. Mira, no, unha nevarada. isto é moi fácil de facer, vale? Ah! Entón, quedan as tartas super chulas Ah! en pouco tempo. Que fantasía! Ves? É que isto, pa ti, pa xente que non, sabes, É dalle. como a ti, que non ten así É dalle. xeito, pois É isto vai dalle. de maravilla, ves? Mira. Que maneira de faltar ao Eso, respeto a unha institución. pode utilizar a estancia Santa Elena picando amendoas. Sí, sí. Perfectamente. E vendela pa o continente. Non podes vender nada, está na cárcel. Non, estou na cárcel, tú ali. Bueno, estás exiliado, non? Tú ali. Bueno. Tampouco é moi grande. Bueno, Non hai moito máis máis que con a facer. celda, sí. Eso sí. Veña, vamos con público de voltas co Prátimos con Celia de Negreira. Vamos para lá. Vamos. Ay, de caballito. Ai, Ay, Celia, como estás? muy bien. Estás ben? Sí. Está sendo unha tarde dura para min, Para ti. Home, levantarme do nicho para isto. Non é tan duro, hombre. Levanteime do nicho para isto, Ai, Jesús. Para vir aquí, que os dous se metan comigo, tal, que non honren a miña presenza, É verdade. que non me tomen en serio. Sabes, entran con esas gafas douradas bailando, sin facerme... É que non lle fixeron caso nin ao guión, Nin ao Bueno, guión. sobresaltaron, ¿no? Non é falta de respeto total. No, no. Pero bueno, Son vamos vos. perdonar. Son vos personas. Vamos perdonar. Bueno, Celia, que che parecen as receitas? A ver. Moi ben. Sí. Teñen moi boa pinta, sí. Pero hai algunha que... As dúas. que as digas dúas. ti, "Ya". As dúas. Porque eu digo unha cousa, eu creo, sinceramente, segundo o meu gusto, que a min que me vai gustar máis a de Bego, Non sei. Porque non son tanto da mazá cociñada, non é por outra cousa, non son tanto da Xa. mazá cociñada e a min as cremas encantan. Ah, claro. Entonces non sei. Pero a mí encántame todo, entonces. Bueno, Celia, Hai que probar e despois... no, se a ti pode che gustar todo, pero tens que escoller unha. Sí, vale, sí, unha escollereina, pero despois, agora non. Vale, moi ben. Pois... Tens que sufrir un pouco máis. Non te preocupes, a que ten que pasar mal é tía. Eu... No, eu paso ben, porque vame gustar as dúas, amigo. Eso seguro. Vamos velas. Queres? Sí. Vamos con Xulio, veña, Sí, pois sí. vamos con Xulio Mato. Un aplauso para Celia de Negreira. Tira para aí con Xulio. Julio Mato. Con Xulio Mato. Celia, chegaste... Ui. É que se me levanta isto, Aquí, Celia. Teño que sacar isto do forno. Ábrelle. Velo. 45 minutos pasaron, Levántese Moi o ben. pucho. E mira, Napoleón. Que ben Qué maravilla Oh! de vis... Boa pinta, é verdad. Ben, Brazo Celia, de ben. home morto, neste caso, francés. Mira, Mamma mía. como ves, está crocantiña e hai que cortala con continuo para que non se nos desfaga moito, vale? Oh! Porque é unha masa Boa pinta. crocante. Pero queda por dentro, rechea, se Que vexe aí. delicia. Ostras. Está dicindo a xente do público, ti sí que vales. Mira, Ti sí que vales, Xulio. así. Mira. Está se vendo ben, Sí.
E queda súper... Mira, mira, mira. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, por favor. Rico, Por favor. Que bonito. Moitas gracias. E xa que estamos aquí, facemos a pregunta de concurso. Atención, como se chama a receita de Xulio Traidor Mato? Rolipoli, o brazo de home morto, váleme millor. Como? Neste caso francés. Rolipoli, o brazo de home morto. Veña, 664-483419, chamade a voltas co prato, 664-483419. Imos con Begoña, veña, vamos a falar. Vamos allá. Bueno, a miña está rematada, A túa xa está? Está, ahora se queres podemos montar unha natiña por arriba e tal, e vámonos a rematar Ole, peneirando aí. cunha nevarada, Oh. que lle gusta moitísimo a Xulio. Mira, ves? Que tamén? Ah, están os dous. Ves? Aí vai. Están os dous con nevaradas. Ahora vamos a cortar. Oh, oh. Eu. Madre de Aí está, mira, un té con pastas, isto é unha maravilla. Aí vai. Vouche Mi poñer. madre. Salirían ben as capas? Non Mi salirían madre. ben as capas? Estará todo correcto? Sí, vamos a dar un aplauso Correcto. tamén a Begoña, que o merece, veña. Ponte por aquí, por favor, aí estás ben. E cando queiras podes ir empezando a probar o de Don Xulio Manto, e Begoña se che pon agora o seu cachiño. Xa che está infusionando o té, Pedazo de torta. Ai. Dá pa Mentras todos. tanto, xente que está na casa, como se chama a receita de Xulio Mato? Rolipoli, o brazo de home... A mí gusta máis brazo de home morto. Francés. Francés, neste caso. Francés, neste caso. Vale, moi ben, moi ben. A ver se nos chama a xente porque queremos dar 50 euriños. E aí está, creo que imos a Xove. Moi ben. A bo sitio, a Xove, Mar, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que Como, como estás? Pois un pouco afónica, pero ben. Un pouco? Un pouco afónica, la verdade. Ah, bueno, no, nós escoitámoste ben, a verdade. Sí, sí, sí. Escoitámoste bastante ben. Bueno, Mar, veña, por 50 euriños dime como se chama a receita de Xulio. Pois ten un nome moi curioso. Rolipoli ou home de morte. Brazo, moi ben, moi ben, moi ben. Un aplauso. Un aplauso para Mar. E leva os 50 euriños. Pois, Mar, nada, gracias a ti por chamar, un bico grande, vale? Veña. Veña, hasta logo, chao, chao. Chao. É Celia de Negreira, parece ser que xa probou as dúas receitas e agora ten que escoller, déixame poñer aquí o cabalo. Arrochuego. Vale, aí está. Ten que escoller quen dos dous cociñeiros gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Complicado. Xa. Pero... Julio. Don Xulio Mato, aí está. Moi ben. Bueno, gañaron os ingleses e gañou o representante inglés Xulio Mato. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade Cora Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia.